Votos a favor 33, votos en contra 40. Queda, por lo tanto, rechazada a toma en consideración desta proposición de lei. Estamos a falar de 300.000 galegos e galegas no desemprego dos cais só 53% cobra algún tipo de prestación. 101.000 familias con todos os seus membros no paro. O desemprego de menores de 25 anos a cada o 55%. 470.000 galegos e galegas viven por debaixo do umbral da pobreza. A pobreza infantil supera o 22%. A exclusión social sitúase no 23%. Contanse por miles os galegos e galegas que perderon a vivenda, que non poden pagar a luz, a auga ou o gas, ou que teñen que recorrer aos bancos de alimentos para poder subsistir. Miles de mozos e mozas emigran todos os anos a producir riqueza noutras partes do mundo. Bueno, en calquera caso, decir que esta é a realidade por moito que o presidente da Xunta intenta ocultala e manipulala de forma sistemática. Hai un amigo meu que di que o presidente da Xunta cada vez que di unha verdade perde un ollo e ainda ten os dous. Pois ben, ante esta realidade, as propostas da Xunta de Galiza para combater contra o emprego o desemprego limítanse a vender a imaxen dun presidente da Xunta como intrépido axente comercial polo mundo adiante a cargo dos fondos públicos ou ben para recorrer a políticas que está de sobra demostrado que non cumplen a súa función, que dedicarse a subvencionar unha vez máis a contratación que a única finalidade que cumple é proporcionarlle man de obra barata patronal, facilitar mesmo a competencia deslear dentro das empresas, pero é evidente que non hai ningún empresario que contrata traballadores e traballadoras se non nos necesita. Hai quen di que esta falta de propostas por parte da Xunta de Galiza obedece a un problema de incompetencia. Nos decimos que sí, efectivamente hai un problema de incompetencia, pero hai outro problema que ten moito que ver cos tipo de intereses de clase que se defende. É evidente que os señores do Partido Popular, os seus amigos e aqueles intereses de clase que defende non están a sufrir esas calamidades que eu enumerei ao principio desta, da miña intervención. Polo tanto, ante esa situación, o único que cabe é promover políticas que favorecen, pois, os donos da sanidade privada, do ensino concertado, os banqueiros, os especuladores, os grandes empresarios, aqueles que acceden ás obras públicas, eses son os que realmente defende o Partido Popular. Por eso o Partido Popular non necesita presentar aquí ningún plan estratégico, ningún plan de choque, porque os plans estratégicos para esos sectores económicos xa os dan eles ao Partido Popular. Gracias, para que os poña gracias, en práctica. Gracias, señor Seixo.